agora, por último, xa reaxustamos o programa, había un problemiña con él. Por último, dará o último discurso de todo para acabar esta graduación o noso director. Esperemos que fale cousas boas de nós, xa que a nós o viu tanto desde profesor, a perspectiva, como desde director. Así que esperemos que o seu discurso este á altura do resto ou incluso sexa mellor. Ben, queridos familiares, profesores, alumnos e invitados, boa tarde. Primeiro, dar as grazas á señora presidenta da Educación por asistir ao noso acto de graduación. E gustaríamos darlle un agasallo como agradecemento e para que teña presente que ela tamén é parte desta familia do IES Castelao. Chegou o momento da despedida deste gran acto de graduación. Iniciades agora unha nova etapa desta carreira de fondo que é a vida. Deixades o instituto, pero seguides pertencendo á familia do IES Castelao. Sentímonos orgullosos de vos. Estou seguro de que algún día algúns de vos volveredes a este acto en calidade de exalumnos importantes, como agora Carmena. Nestes anos de instituto, tedes adquirido coñecementos, valores, habilidades que vos servirán para percorrer o camiño que vos leve a acadar as vosas metas. Hai uns días, non tiña nin idea do que vos ia dicir aquí, pero outro día, vendo un vídeo dun congreso de educación, vi unha fórmula que me chamou a atención. Xa sabedes que son de mates e as fórmulas me atraen. Entón, quedei a fórmula. Quero a compartir con vos. A fórmula é V igual a C máis H por A. Que é V? V é o valor que tedes como persoas. A C son os coñecementos. H son esas habilidades que tedes vos. E A é a actitude. Fixadevos que os coñecementos e as habilidades son importantes, pero suman. En cambio, a actitude multiplica. É o máis importante de todo, a actitude. Poñédelle actitude e ganas as cousas que pagades. A vida. Acadaredes todo o que vos propoñades e seredes moi felices. Con este consello, espero que vos sirva. Voume despedir e desexarvos a todos o mellor. Un saúdo e moitas grazas a todos e todas por vir. Moitas grazas, Marco, a verdade é que estuvo a altura das circunstancias. Esperamos que Miguel non te roube a fórmula para o ano que ven. Bueno, agora sí que de verdade o final é a hora de cantar. Así que, Manuel, apaga o karaoke, bueno, enciendo o karaoke, cando queira. O Gaudeamus Igitur, o tedes todos pola parte de atrás do folleto da organización. Hai que cantar, Se non, se quito o play. Todos en pé, por favor, como Pablo. Veña, arriba.
ahora todos subís al escenario y hacemos una foto en conjunto. Estiraos. Por último, queremos agradecer aos pais e ás nais por haber estado aquí. Como aínda non tivo mención a representante da AMPA, Flor, grazas por estar aquí.